Bueno, bos días. Nun principio, agradecer a presenza de varios integrantes dos nosos clubs de fútbol sala, Campito, Casa Paco, Redondela Fútbol Sala. Disculpar a Área Longa, que é outro dos nosos clubs que por motivos laborais non pode estar. Sobre todo, agradecer a presenza do presidente da Federación Galega de Fútbol, Rafael Louzán, o director da Escola de Adestradores, Manu Mosquera, e naturalmente o noso alcalde, Javier Bas. Creo que hoxe é un día importante, para a nosa vila, para o noso concello, xa non de cara a esta modalidade deportiva, como pode ser o fútbol sala, senón que eu creo que con anterioridade, eu falaba con Manu, co director da escola, xa fai uns anos, xa se tivo a oportunidade deste mesmo curso vencellalo ao fútbol, pero eu creo que tras a desinscripción da Federación de Fútbol Sala e pasar a engrosar a Galega de Fútbol, creo que nese eido imos totalmente da man. Eu a semana pasada tiña a oportunidade de estar na nova sede de Coruña, se falaba precisamente unha das medidas que dende este Concello tamén creemos e consideramos que é moi importante, como é a formación dos nosos formadores, onde os nosos clubs teñen esa repercusión. Falaba e ben falado o presidente, que sobre todo para os que somos pais, ter os nosos rapaces en mans de persoas esos 2 días a semana, saber como trasladar ese tipo de valores, tanto na metodoloxía diaria como un pouco a competición, creo que é moi importante. Dende este Concello tamén, como sabedes, están a impulsar este tipo de medidas a través de diferentes puntuacións nas achegas. Creo que sempre se apostou por esa formación. Buenos días a todos y muchas gracias, Julio, y muchas gracias al señor alcalde. Bueno, para nosotros es un honor, aunque estando aquí el presidente Rafael Louzán, él ya va a encargarse de los agradecimientos, pero sí es un honor para la escuela llegar aquí. Como has dicho, llegamos con el fútbol sala, porque es un mandato expreso del presidente en el que nosotros tenemos que encargarnos del fútbol sala y mimarlo como estamos mimando el fútbol. Y como antes hablábamos con el alcalde también, es que necesitamos que en todos los clubes tengamos una titulación y una persona que defienda a los chavales, a los padres y los enseñen valores. Y eso es lo que nuestro presidente nos viene llevando, diciendo, y que hay que llegar a todos los sitios y que esto tiene que ser firme. Con lo cual, estamos encantados por eso. Es monitor de fútbol base sala, en el que ya hay muchos inscritos, en el que la convocatoria sale a partir de hoy, comienza el día 23 y desde luego estamos deseando que empiece. O sea que para nosotros es un orgullo y sí que lo único que nos lleva a efecto esto es la formación y de que los chavales tengan una persona autorizada que les defienda en valores, que es lo más importante, porque ya la federación está haciendo muchas iniciativas en el que el fútbol base no dependa de resultados y solo de la formación de los chavales. O sea que por mi parte nada más, muchas gracias. Después podría explicar cosas más concretas del curso, pero yo creo que corresponde tanto al presidente Rafael Louzán como al alcalde Javier de hablar. Primeiro, estou encantado de estar hoxe aquí, además cun amigo e compañeiro como é Javier e Xulio igual, que tuve a oportunidade de falar con Xulio tamén fai poucas fechas, e agradecervos a presencia aos clubs que estades aquí, que en definitiva sodes a locomotora deportiva de Redondela, non? E eu podía decir, ademais, sobre as palabras que acaba de comentar tanto Manu Mosquera como Julio de maneira especial, e agora cando viña para aquí me daba perfectamente conta, non? De que finalmente Javier, o seu equipo, con Julio ahora como responsable desta área, pois podemos decir que Redondela ten aquilo que ansiaba desde fai moitos anos, que era un ordenamento no que é as infraestructuras deportivas de Redondela, non? E ademais cun ordenamento que lles gustaría ter a moitos concellos e que probablemente non teñen, que concentrar toda esa actividade en torno a uns espacios que creo que son modélicos hoxe en día. Redondela é modélica pola transformación que sofreu no ámbito das infraestructuras deportivas e do cual eu me sinto moi satisfeito do traballo que Javier e todo o seu equipo levan facendo en Redondela, que creo que son unha sana envidia hoxe en día. E hoxe o que estamos curiosamente aquí, que a veces non se visualiza tanto, pois o que é un edificio, o que é unha infraestructura deportiva, pero o importante é o contenido. E hoxe estamos aquí presentando contenido no que é a materia formativa, non? Para formar precisamente a posibles formadores que van a contribuir tamén a que esta localidade
curiosamente moi vencellada non só ao fútbol, sino ao fútbol sala desde fai moitísimos anos, é unha das importantes de Galicia, pois teña tamén aquí, concretamente en Redondela, un curso destas características que vai a permitir que máis persoas poidan aprender conhecimentos e, sobre todo, trasladarlo tamén aos máis cativos e aos non tan cativos, por decirlo así, non? Bueno, eu tamén séntome moi a gusto, porque se alguén foi importante, está sendo importante no desenrolo de deporte en Redondela, é Rafael Louzán. Rafael Louzán fixo agora unha exposición contundente no sentido dos temas que trataches, non? Que son moitos temas concentrados en un período corto de tempo, pero que levaron durante moito tempo o seu desarrollo. Hoxe, se temos que agradecer a alguén que as infraestructuras deportivas que ten Redondela sexan de primeiro nivel, como están sendo a valorar por toda a xente que as visita, é Rafael Louzán. Rafael Louzán, cando se lle presentou o proxecto para desarrollar a zona de Santa Mariña, pois rapidamente entendeu que non iba a ser unha actuación local, senón que isto era unha actuación supramunicipal. Iban a disfrutar desas instalacións non só os cidadáns de Redondela, sino todos os rapaces deportistas da provincia, non? Entón, rapidamente pois se puxo a traballar e a colaborar para que a Diputación, cando el a presidía, pois se puxera ao frente de poder poñer as instalacións deportivas de Redondela no primeiro nivel da provincia, cousa que xa estamos a ser recoñecidos, non? E agora, bueno, non estamos na mesma situación, agora, bueno, pois ao desarrollar as instalacións está sendo moito máis complexa, porque as colaboracións entre institucións se están ralentizando, temos algún exemplo encima da mesa, como é o campo de fútbol de Cesantes, que, bueno, que non chegamos a un acordo para poder desarrollalo, ou outro tipo de cuestións relacionadas con a remodelación dos pabellóns, non? Entón, decir que, bueno, que seguiremos colaborando con as institucións para desarrollar esas infraestructuras deportivas e lamentamos que non haxa pois unha persoa como Rafael Louzán que entende aos concellos, entende aos veciños, entende aos deportistas.